o acoso escolar pois é unha problemática, creo que moi importante, e debemos intentar todas as administracións reducir e colaborar para reducir o seu impacto, atallar as problemáticas que xulden en torno a él, prever, facer actividades de prevención, de detección e actuar para que se minimice ao máximo e tenda a cero, como é o noso desexo. Nos parece unha boa iniciativa esta rede de concellos contra o acoso escolar e por eso nos sumamos dentro das funcións que establece a Lei de Bases da Réximen Local e a normativa local pois aos concellos tratar de axudar a previr a violencia contra a infancia e sabemos que nestes momentos pois é un problema. Ademais, co altavoz, e xa o falamos nas reunións coa Consellería, co altavoz que proporcionan nestes momentos as redes sociais, que influen en moitas cuestións positivamente, en outras moi negativamente, creo que na infancia pois temos todavía moitísimo que aprender. Haberá un plazo que se fixará nuns días pois para que os centros que así o consideren e lles interese nesta primeira edición, digamos, pois se incorporen á rede e logo a partir de aí pois empezamos a traballar, nos imos a conformar pois uns órganos que van a impulsar o traballo desta rede, tanto no ámbito, digamos, autonómico, cun pleno, digamos, como órgano, digamos, de coordinación autonómico, pero o que é moi interesante é a coordinación local.